Hello, Beta. Today. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides contraprogramando a Ana Pontón e a Besteiro. Aquí estamos para vos falar do que deu de sí a gala dos 38 da 38 edición da Gala dos Goya, que este ano se celebrou en Valladolid. Quizáis por unha chiscadela aí a señora Conchita Velasco, que faleceu este pasado ano 2023. Temos con nós a Paco Cela, orixinador desta idea. Benvido, Paco. O ano que ven serán en Baiona, por aquilo de homenaxear a Baiona. Perdón, xa o vou facendo, xa o vou sacando. Temos tamén con nós a Sofía Naseiro, de Quinocube Cinema. Benvida, Boas Sofía. noites. Temos con nós ao crítico de cinema do diario Nós, Andrés Castro. Benvido, Andrés. Hola, boa noite. Imos así de saída, falar desa peliculiña, unha película modesta, moi modestiña, pouco presuposto, feita con moito tesón, con moi bon traballo, un guionazo, a hostia, tal. La Sociedade de la Nieve. Vou lanzar xa unha cousa que me pideu aquí, bueno, non me pideu, pero vou non lanzar, al Drácula, e voulle pedir a Sofía Naseiro que nos fale de que lle pareceu que La Sociedade de la Nieve leve tantos premios. Así sen anestesia nin nada. Home, se queres deixámolo para o final. A ver, para min Aldraxe va así, sin ser tan grave. Un pouco aldraxada sí que me sinto, pero bueno, entendo a subxectividade da miña opinión. Eu penso que é unha película entretida, de boa factura, pero
insensible que flipas a pesar de ter o beneplácito da xente que se supón que lle pasou esta historia na realidade. Pero podome espallar un pouco máis tarde. Eu prefiro que me defendades e que me lancedes dardos a ver se os esquivo ou non. Danche un gústame aí no Facebook, que nos están vendo en Facebook, en YouTube, en Twitter e en Twitch. Entón, eu digo, porque tiña que dicir isto. Eu considero que para alguén que estudia cinema e que sabe tanto de guións e de arquetipos como a ti, Sofía, La Sociedad de la Nieve sexa unha aldraxe. Entendo perfectamente. Pero para alguén que lle molan as explosións, os golpes, ver fatal, que pasan frío realmente, porque logo vin o como se fixo, e sí, cando é a avalancha no avión, é neve real, e mesmo se agobiaron porque medio se conxelaba a neve, costaba abrila, e era neve real, traída de fora, gravaron arriba, a 4.000 un metros de camión de altura. neve. No, meteron neve con baldes dentro do fuselaxe. E puxéronos a eles debaixo cunha especie de plataforma que montaron debaixo e tiñan que furar a neve para sair para fora. Entón dicía que esos 10-15 segundos que estaban furando na neve para sair, que joder, que se conxelaban, que queimaba a neve, que vos sabedelo, cando lle tocades a neve, un momentiño está ben, pero cando levas un cacho, cuidado, Entón, a min mólame iso, é dicir, as mil perrerías, porque ademais hai que darlle unha cousa ao señor Bayona, que eu penso que é del, que utiliza moitos efectos físicos, e aí mólame moito. É dicir, non tira de cromas nin hostias, o tipo basease, claro, como ten pasta, pois faino todo en plan, sabes, artesanal. Exacto, e estive mirando, de feito tiña apuntes e todo, pero non saquei da mochila, son así de guai, que fixeron 5 fuxelaxes idénticos para gravar en tiburóns. A mí molaríame que fixera, non sei, pois... A dos tíos estos que se quedaron no medio do mar rodeados de tiburóns despois de entregar a bomba atómica. Ou a do submarino con millonarios. Esa a mí gustaría. A do submarino con millonarios. Esa dá para obra de teatro, incluso. Andrés, que che pareceu a ti que La Sociedad de la Nieve barrera tanto premio? Pois aí discrepando con Sofía, pareceume bastante ben, a verdad. O sea, creo que o merece, porque vale, en certos aspectos quizáis podría ser, en algunhas categorías podría gañar outra, pero é un peliculón de principio a fin. Sí, está feita con moita pasta, pero creo que tamén puxolle bastante corazón na hora de... Dadevos conta que isto empezou, colleunos a pandemia, cando empezaron a rodar, decían como se fixo, que a primeira estea que rodaron, o Bayona estaba dentro dunha tenda, pechado, e cun altavoz, o sea, cun micrófono que salía un altavoz fora no set, porque o tipo tiña COVID. E decían que hasta lle daba un rollo de como máis claustrofobia aínda, non? Ese rollo que estaban comentaban así, pero bueno, eu xa vaticinaba que os técnicos, tío, porque eu vina e os técnicos iba a barrer, porque que non. Sí. Son outros presupuestos. Son outro... Claro. Xogan todos nesa mesma liga, é dicir, xoga na mesma liga, eu que sei, unha peli como Matria, que é máis tranquiliña, sabes? Que... temos visión. Hola. Te vas pa camita? Non faledes agora de comer personas. Pois digo que non... Onde estaba, Francisco? Bueno, sí, que falábamos de que en calquera categoría técnica pode barrer a calquera porque xa é outra liga, por suposto, sí, eso... O final Matria, que foi feito en parte un crowdfunding, se non me equivoco, non, Andrés? Penso que fixera, Álvaro Gago fixera un crowdfunding, unha serie de recaudacións e tal, de xente que o apoiaba, todo o rollo, aparte de todo o que conseguira despois. Claro, non estamos falando do mesmo presuposto, tío, que La Sociedad de la Nieve, tampouco estamos falando da mesma historia. No, claro. E xogan na mesma liga, é dicir,
as dúas películas polas ao lado e, tío, a mellor película sería moi difícil que saíra Matrix. Sabes? É dicir, solo pola cantidade de premios que acumula. Aparte que xa se vía vir polo rollo de ter enviado aos Óscar La Sociedad de la Nieve. Sí, eso influye, claro, Claro. totalmente. Pero Pero bueno, bueno, tamén ter presupuesto alto non te di non é sinónimo de que vai ser unha gran película. Hai que saber utilizarlo. Penso que está moi ben utilizado. moi boas na Lagoa. Decirvos, as persoas que estades na casa, se queredes mandarnos un audio facendo a vosa crítica dun filme que premiaran nos Goya ou algo, podedes chamar ao 676-088-371, entrades en directo, en audio na máis, obviamente, ou podedes mesmo enviar un audio, tanto ao WhatsApp ou ao Telegram de ese número, un audio que nosotros reproduciremos aquí en directo e comentaremos con vos. Entón, Tamén che leen o futuro e temos unha máis interactiva que nunca isto. E facemos unhas imposicións de más, letriñas que tens que adivinar. facemos imposicións de más a distancia tamén. Facemos así. Por certo, que foi este luns, coido que foi, vin a de Examen aquel e chorei como unha magdalena. Non sei se vos a vistes. Non Pero- tive a oportunidade de ver moito este ano. Pero... É máis, fixen un exercicio, estou empezando a facer o exercicio, ainda que me perda cousas de guión, de velas en versión original con subtítulos. E Examen aquel está rodada en catalán. Vale, pero a veces no coloquial perdeste. É dicir, hai cousas que, sabes, que tes que ir a ler. Eu había cousas que non, pero había cousas que tiña que ir a ler. Non vivín anos en Barcelona como a ti, Paco. Bueno, tampouco vou a presumir agora de haber conocido ao genio. Bueno, que vos pareceu o premio, por exemplo, imos ir por orde, entón agora xa falado o da neve. A Sociedade José da Neve Coronado. levou a mellor animación, non? No. ¿Cuál? A mellor animación, non no. No, a mellor animación foi Robot Dreams. Pero imos por orde da gala. Entón, primeiro premio que se entrega, coido que foi a José Coronado por mellor actor de reparto. Tiveste o rollo de ver como é? Cerrar los ojos ou como era a peli? A de Víctor Erice. Sí. Sí, pero- Vou presentar a PowerPoint do outro día e así témolas aquí e non me Genial. perdo, porque senón temos a xeito de escaleta, temos así o Mira que tiña unha nariz ben fea, colla. Entón, logo falaremos do que vos pareceu a gala en sí, pero o mellor actor de reparto levouno aquí estaba. Mellor actor de reparto, actriz protagonista, actor de reparto, vale. Levouno José Coronado por Cerrar los ojos. Vistes a peli algún? No. Oístes algo dela? Meu pai gustalle moito unha serie que ten. Non sei se iso vale como dato. No, non vale. No, a ver, o papel que fai sabedes de que vai, polo menos. Cerrar los ojos vai dun tipo que desaparece en pleno rodaxe dunha película nos anos 70, máis ou menos, 70, nos 80. Desaparece en pleno rodaxe dunha película. Ese tipo que desaparece é José Coronado. E o director da película, 30 anos despois ou 20 anos despois, non me acordo canto é, porque eu aínda estou vendo, non vou facer spoiler porque non a acabei, pero vin o suficiente para podervos falar dela. Entón, o tipo convídano a un programa que se chama non sei que de como era? Caso abierto ou algo así, ¿no? Que O rollo Paco Lobato. Sí, algo así, pero moderno. E o rollo é que direi, no. O rollo é que, claro, din que foi deste tipo, non? Entón sale o de interview dicindo que se foi cunha nacha, sale o director da película que logo que é o que estaba a mellor actor, vale? Este de aquí, Manolo Solo, Bueno, que é o que fai o director,
E resulta que o director pícalle un rollo porque empeza a descubrir cousas que non sabía. Aínda que el tiña todo o material sobre a película e todo o rollo, empezan a chegar máis cousas que decía el, hostia, por cadradas e por historias, non, se empeza a picar a buscalo e tal, e o atopa. O rollo é como o atopa, e onde o atopa e como está José Coronado. Entón, eu penso que por iso... Anunciando yogures. No, por ese cambio que hai no medio da película, levou o Goya. Eu penso que é por iso, é que realmente flipas. É dicir, a min sorprendeume, sabes, o cambio do principio da película, que o ves no rodaxe, a despois como atopas cando o atopa, non? Bueno, así como non lo vendes, eu Ata vou aí sair podo de aquí Está buscando ben. maneira de vela, porque a No, verdade está ben. que A peli, ata onde eu sei vin, que tiña ganas, pero parece ademais entretida, é dicir, parece unha peli que ten salsa, que ten xiros e historias para levarche a un sitio chulo, sabes? É dicir, a min ata onde vin moloume, o que pasa que onte xa ten que parala porque si seguía véndoa non dormía. Entón dixen eu, é mellor dormir e acabar de vela outro día. As que non vin foi Un amor, nin Bajo terapia, e si vin a de Creatura. E, bueno, dicía Andrés que lle tocaba a Alex Bredemul, pero penso que non é o papel con que lle tiña que tocar, non? Probablemente. Non sei como vedes. Eso sí, recibiu bastantes aplausos na gala que, bueno, supoño que por amizades e demais, pero cando anunciaron os nomes foi o que máis aplaudiron. Sí, pero, sen embargo, os que aplaudiron non lle deberon de votar. Seguro. Bueno, aí habrá que Eran lle os pase. seus amigos e familiares. Conste que non fai un mal papel, pero tampouco o vin, sabe, é certo que é un papel de reparto. Sabes, é un actor de reparto e normalmente os actores de reparto, é dicir, con decirvos que estiven vendo o Corno e a actriz de reparto que vai nomeada nos Mestre Mateo por o Corno é a rapaza do Corno, a que lle axuda ao principio. Non vamos a decir que lle Xa, pasa. non vamos a dicir que lle pasa, pero xa, é dicir, Sabe sae ao pasa de principio. algo. Sí que vin a de 20.000 especies de abejas e sí, vale. Bueno, É que son papeles de pai. de Sabes, pai. tanto Bredemul como Iso creo o que adoita marido. pasar todos os anos. Claro, Que son sempre papeles. Hai un pai. Énchense o actor de reparto e a actriz de reparto de nais e pais, porque sempre hai Sempre hai moitas un pai, películas ten razón, sobre sí. familias. Claro, é que non sei. Entón, claro, ata aí o rollo. A min gustoume que lle deran a José Coronado e eso que cando foi a gala non vira a película. Dixen, pois mira, deronlle a José Coronado. Xa me picou para ver a peli. Dixen, vou ver a peli a ver que pasa e tal, porque cando unha peli ten máis de un actor nominados a mellor actor e non, aínda que non gañen, sabes, é que fixeron un bon traballo. Entón dixen, vou nos ver e tal. E O que hai gustoume. poucas películas, tamén pode ser. Tamén pode ser, pero, home, poucas películas non houbo. No, esta non diría tal. Bueno, despois deronlle o Goya a mellor canción orixinal a Rigoberta Bandini, a canción de Te estoy amando locamente. E primeira gran reivindicación, non? Tiña razón. Tiñas ti razón, non? Tamén foi o único que levou, Tamén foi o que me notei. Eu non quero ser malo, pero... Bueno, non foi para Eurovisión, pero foi para os Goya. Eu penso que agora toca un momento, antes de liarnos a falar do que nos pete, toca falar de que vos pareceu, porque sei que Andrés a veu, non sei se Paco a veu, nin Sofía, pero eu vina tamén. Entón, Andrés, que che pareceu a gala? Pois eu vina contra todo o pronóstico, porque non pensaba realmente vela, pero bueno, acostei a nena, puxen a tele, iba a ver unha peli tamén, quedei enganchado, non sei, a gala pareceume... Non era pesada, tamén me perdín ao principio, que igual era Prima Bisbal e demais, e non sei se era... Bueno, Bisbal cantou unha canción de Rafael, é que as actuacións que eu pensei que iban ser un solo actuando, eran varios artistas actuando á vez.
Pois pa Entón peina, molou, ao final. a min Dalle fíxoseme variedade. Foi amena, moi dinámica, si non se fixo pesada como outras veces. A ver se alguén que este preparando unha gala de outra entrega de premios Toma toma un pouco de nota. nota e prepara algo variado con diferentes actrices, con diferentes xente que cante facendo cousas. Claro, claro. Sí. Eu penso que sí. Bueno, despois sorprendeume Juan Mariné, Goya de Honor nos premios nestes premios Goya, xa o entregaran o Goya, obviamente, pero aí saliu como se chama? Non me vai salir agora. O que deu a parrafada de Juan Mariné, joder. O actor, que fixo a primeira reivindicación brava contra algún político de Sacristán, algunha cor política, sí, Pepe Sacristán, contra algún político de algunha cor política tirando ao verde, que dixo que vienen aquí los de las paquitas y los de las subvenciones y tal, los señoritos de las subvenciones ou algo así lle chamou os cineastas. E o tipo dixo que si normalmente o resto da xente que do cine se deixa a pel, pois que o Juan Mariné, sendo experto en fotografía, pois que se deixara a retina, no? En moitas piles e en conservar porque logo participou, ao parecer que eu flipei con iso, participou na digitalización e na mellora de mogollón de filmes que estaban grabados, pero por cousas de ópticas e tal non se podían expoñer como, o sea, en boa calidade, e melloroulle esa calidade unha barbaridade. Bueno, unha historia moi tola. Aquí os dos Óscar tomando nota de Paco, di na Lagoa. Sí, creo que se picaron. Faríalles falta tamén, sí. Os dos Óscar se picaron. Vou poñer esta vista, porque creo que vai quedar máis guai, así quedamos máis pequeniños. E podo poñer esta outra cousa que teño por aquí. Ai, non nos estorba nada. Entón, o que íbamos. A min pareceume unha gala, ti bichela, Paco? No, Joder, macho, que como facemos un programa dunha gala sin vela? bueno, hai moita xente que critica películas sin velas. Sí, Eu vin os highlights da gala. Que non me vimos deu tempo os a momentos estelares, como di Sofía. Sí. Eu debo decir que me pareceu unha gala moi amena. Non a esperaba así e pareceume amena. Fixeron un bon traballo os Javis. Non se fixeron pesados, non houbo gags de humor espesos como, por exemplo, con Buenafuente e a muller, non houbo... Raps incómodos non houbo. Non? Claro, non houbo nada diso. É dicir, foi moi comedido todo e ata eles mesmos dixeron ante a diatriba de a quen poñemos facendo homenaxe a Concha Velasco, pois nós mesmos. E puxéronse a Ana Belén, os dous Javis aí, a cantar Mamá quiero ser artista. Estivo moi ben. A min a gala non teño nada malo que dicir. Bueno, despois deronlle o Goya, a mellor actor revelación para Matías Recalt. Para Pois o aí intérprete dou de esa Roberto razón. Nexa. A Sociedade da Neve ten unhas moi boas actuacións. A min os rapaces todos en xeral, o reparto todo me pareceu super axeitado. E Claro, bueno, moi ben, buscáronos que foran similares, que se pareceran O físicamente. casting parece a este tipo. No, pero flipa, é que había xente que era a súa primeira película. Sí. E había xente que non actuara nunca antes diso. Pois, nese ti ves sentido están ben dirixidos. Ti ves a foto de Numa na neve, do Numa de verdade, e ves a foto do Numa de la Sociedade da Nieve, é que parecen a mesma persoa. E como ese, todos, é dicir, prácticamente todos, moi pouca caracterización houbo, e aparte decía que en os 15 días que estiveron en Granada, cada día adelgazaban 1 kilo. Tiñanos a piñón, chaval. Sin comer nada, e a piñón cada día 1 kilo perderon, tío. Había ser eu, cago en Dios, vou asar a este. Pois flipa. Acabas comendo ao compañeiro de traballo. O compañeiro de reparto acabo lo comendo. Bueno, despois Veu veu a lista que se comieron entre ellos. Veu o speech de Pepe Sacristán sobre o Juan Mariné, que eu non sabía, pero foi o director de fotografía de Sor Citroën, por exemplo, entre moitas outras. Peliculón. Cento e non sei cantas películas rodou, ten 103 anos e aí está o tipo.
E logo veu eso, o homenaxe a Concha Velasco por parte dos Javis e de Ana Belén, que Ana Belén hai que ver como se conserva para ter 73 anos. Cuidadito aí. Andrés? Carai, Sí, cuidado. 73 vamos anos. ver, É maior que miña E mãe. xa era bella cando eu era novo. Bueno. Ainda son eu, vello, cando ti és novo. Despois veu a miña primeira ledicia da noite, que Estíbaliz Urresola Solaguren gañou o Goya a mellor dirección novel de 2024. En xeral, todos os que subían a agradecer, menos José Coronado, que iba o tipo aí, faltáballe botar un cigarro no escenario. O resto, estará acostumado. temblando todo o mundo, super nervioso. Non sei que vos pareceu a vos. Eso quizás é un bo signo de que hai moita xente fresquiña que acaba de chegar e que nunca ganou un Goya. Iso sempre é signo de renovación, de que vai habendo intercambio xeracional e relevo É que non xeracional. contaban. Tamén. Entón, bueno, eu non o poñería como un defecto da gala, senón está ben ver caras que non suelen estar aí, non? Se o comparamos con outros premios de vídeos, moito mellor. Que xente que nunca levou premios os leve. Ben, despois do que despois foi bueno, non sei se foi nesa orden, eu estou seguindo a orde na que poñen aquí de abaixo a arriba, na que poñen os Goya na páxina dos Goya, vale? Despois de Estíbaliz gañar iso, Sigourney Weaver recibeu o Goya Internacional 2024, vale? E colla tipa sacou as gafas, porque hai un prompter que eu non vin ata que sacou as gafas e se puxo a ler. Resulta que estaban seguindo un prompter para ler as cousas e todo o tema, e deulle as grazas a súa dobladora, porque dis que o dos cazafantasmas, como se chama? Bill Murray. O Bill Murray, que é colega dela, que lle dixo que ela era mellor en castelán que en inglés porque a súa dobladora facía un traballazo. A María Luisa Solá, esta, vale? Que é a que lembramos de voz de Sigourney Weaver en Alien, vale? É a voz de Alien, Aliens, Alien 3, o sea, todas esas voces é María Luisa Solá, que é unha señora, é unha yaya xa, é unha boiña. E o tema é que a tipa despois contaba na tele dicindo que flipante, no? Que flipante porque no momento fixo un sabes? Un Leo DiCaprio. Un Leo DiCaprio no aviador aí de che. Me lo dice a mí e tal. Diz que se quedou de pé ao lado da tele casi chorando, sabes? En plan toda emocionada e dicindo, jova, pues con ganas de vela e de decirlo a tipa, sabes? De darlle as grazas, va. Está ben. Queda tamén no clube xunto a Clint Eastwood de actores españoles que descubren o seu dobrador e levan unha boa sorpresa agradable, non? E lles mola, sí. Ui, cando conozco o doblador galego... Hai que ensinar. Despois veu Janet Novas, Goya a mellor actriz revelación. Bueno, me estou saltando moitos porque os técnicos aquí non os poñen. Son uns pájaros estes. Non foron nese orden, tiña que ter ordeado isto. Pero o caso é que imos ir polo orde da PowerPoint, porque senón isto vai ser un sin dios. Entón, a mellor película xa dixemos que gañou La Sociedade da Nieve. Mellor película de animación gañou Robot Dreams. Víchedela. Tiene moitísimas ganas. Sí, gustouche, Andrés? Non, ti sí, digo. Eu sí, eu fun onte vela. Ademais no cine, que aquí en Madrid teñen unha aquí en Madrid teñen unha historia nunha sala que se chama Sala Berlanga, que é das GAE e fixeron un ciclo de cinema ata marzo dos Goya. Entón proxectan de martes a sábado todas as pelis dos Goya. A 3.50, joder, xengo, hostia, por 3.50 nin o penso. Está super ben iso. Un palí. Entón, nada, gustoume moito, tío.
Gustoume moito. E iso que mira que era escéptico polo rollo de ser unha peli muda, pero é muda, non fala, pero hai moito son, é dicir, hai Pero comunica efectos moito. de son. Sí, e comunica un huevo. O sea, chega un momento en que lle colles a comunicación xa. É como cando tes can e te das conta de como comunica un can, ¿no? Entón, ves que o can se pon ao lado da porta, mira pa ti, mira pa porta, mira pa ti, mira pa porta e dis ti, estáme pedindo sair. Sabes? O sea, atas 2 máis 2 dis 4. Pois isto é unha cousa así, o sea, moito máis doada incluso. Mola moito, mola moito. Ten plot twist, ten todo. Momias no a 20, pero e los sueños de la sultana tampouco. Terei que velas, pero Robot Dreams moloume. Eu aquí reivindico como todos os anos o tema de que a animación é só un medio máis, non é unha cousa só para nenos, nin é moito menos. Cada vez se está notando máis ese cambio de mentalidade, como pasou con outras cousas. Sí, E pero que falta xusto aquí non era pa é nenos. industria. No, Pero claro, levaban nenos. Había xente que levaba nenos. porque ainda estamos aí. Menos cambiando. traumados por... E que está Pero moi que ben. levaba que nenos? está A donde levaban Espabilaron. nenos? A Unicorn Wars. Ah, claro, bueno, é que aí, Dios mío, vaya traumita, Sí, sí. Pobres nenos, hacía todo, E todo empeza moi ben, pero en canto van 10 minutos de película, Bueno. cuidado, Ya empezan dando caña, Os sitios moi agradables, pero... Sí, no, estaba unha no cine onte dicindo, no, es que yo fui ver la de los ositos que se pelean con... E dixen eu, Unicorn Wars. E dixe, sí, esa. Los ositos que se pelean con... E non lle salía unicornio, sabes? Bueno, anda carallo. O caso, a película de animación levou unha esa, película documental levou unha a de... Mientras seas tú, penso que é, non? Esa acertei. Ou non, ou contigo e sin... É que non me acordo. Espera, que vamos ver o palmarés, joder. Teño aquí a Sí, mentres sexas ti. premios. Penso que sí, non? Mientras Sí. seas tú. É a da actriz que ten Alzheimer, non? A de Karma, sí. Sí, non? Sí. Vale. Eu non a vin. Non Xa tío... serían 3 películas españolas sobre o Alzheimer. Sí. E ao final Paco non gañou a dos animales. Unha pena. Que non iba a saber? Espera. Unha pena que non gañase a dos animales, Paco, sintiéndolo. Era unha boa película de xesta. Había que facer uns premios para mellor dormir. Va mellor dormido. A mellor dormida é para... Sí, mientras seas tú. Mientras seas tú de... vou ir lendo porque además mola poñer. É de Sin Rodeos Films e Nakamura Films. E a Corporación Catalana de Mitjans Audiovisuais. Mitjans. Despois, vamos a seguir, non sei pronunciar esa letra. Michas. A mellor película europea levou a que decía Andrés, creo, que decía Anatomía dunha caída. Sí, yo vi sí. con After Sun, pero... Sí, estabas en dúbida aí, eu non vin ningunha. Eu creo que un tema dos Goya tamén é que como que é moito tempo desde que pode estrenarse a película hasta que salen os Goya. E After Sun xa estaba nos Óscar do ano pasado, era como unha cousa de moi do ano pasado, non? Entón, bueno, eu si tamén quería por Anatomía dunha caída. Eso que non a vin, pero o pouco que souben dela. Por riba de After Sun, que é unha película que a min gustoume personalmente, pero sí que entendo que xa non se acordan dela, os académicos. Creo. E é como falar de Coda a día doxe. Claro. Igual a Anatomía dunha caída é máis recente, claro. Estivo fai 15 días, ainda estaba en cartelito. Ahora creo que ainda sigue en cartelito. É que de After Sun hai máis dun ano. Sí. Claro, foron dos premios do ano pasado, dos Óscar. Por eso non entendo moi ben o rexistro que fan das datas, a verdade. No, porque eu penso que usarán o mesmo sistema que usa o mellor os Óscar.
estrea en España. Entón, After Sun, aínda que era anterior, moito anterior, estreouse durante o 2023 en España, a raíz de estar nos Óscar. Sí. Non, eu penso que por iso. Sí, pode ser. Nos Óscar xa estaba porque xa se estreara en Los Ángeles, porque sabedes que os Óscar para participar nos Óscar tense que estrenar nunha sala de Los Ángeles, tal, non sei que, non sei canto. Sí. E diste, hostia, colega, pois sí, ten que ser así. Entón, ou levar non sei cantos premios ou non sei que historia é. Eso témolo que mirar para a gala dos Óscar. Pero o rollo é ese, debe de ser ese, no? Que se ten que estrear en España no ano 2023. Igual por iso. É o mesmo que, joder, os Goya, como foi? O ano que gañou a peli de Chelo Loureiro, a da nena con síndrome de Down, o Goya, Valentina. o ano seguinte, Valentina, gañou o Mestre Mateo, non? Foi así, foi unha cousa así. É certo. Un ano despois, sí. Entón non sei en que se basean para iso, pero... Bueno, mellor película iberoamericana, vou mirar por aquí os meus apuntitos. Levouna, Ibeino... E cala levou? A memoria infinita. A memoria infinita, non? E onde está? Non está aquí. Sí, está. Abaixo de todo. Non, na web. A chilena. Na web. A memoria infinita. Maite Alberdi. Eso que sei. Vale, non a estaba vendo. Sí, a do vello este, sí. Vale. Non a estaba vendo. Estaba pasando por diante dela e non a estaba lendo. Non a vin. Non vin ningunha, ademais. Non vin ningunha das iberoamericanas. Eu este ano tampouco. Eu tampouco. Non tuvemos tempo. Andivemos a moitas cousas. Sí. É que nos poñen todo neste mes. Claro. Claro. Eu son fiel defensor de que deberan de facer eses ciclos que fan de pelis dos Goya e todo o rollo, facelos Previamente. 3 ou 4 meses antes da elección de finalistas e da celebración da gala, para que todo o mundo que queira facelo poida xulgar con joder, Cando se acaba o plazo de presentación dese ano, maratóns. Maratóns. Claro. Sí, é que eu penso que sí. Pero bueno, cortometraxe de ficción. E aquí imos xa. Eu estaba a tope, estaba on fire totalmente con La Loca y el feminista. Pero gañaron Aunque es de noche, vale? Que é de Guillermo García López e os protagonistas son dous rapaces que viven na Cañada e flipoume a historia. O sea, a peza moloume porque a vin despois, Aunque es de noche. Está en Movistar, creo, te deron Movistar para ver, que puxo todos os Goya que puido poñer, claro, La Sociedad de la Nieve non a podes ver en Movistar, porque é de Netflix, pero o resto telo por aí en Movistar, as que están. E esta é curiosa a historia e gustoume moito a reivindicación que fixo. Tipo, cando subiu a recoller o cabezón, que dixo que é tercermundista, que haxa xente vivindo sen electricidade en España a pleno século XXI, que é como están na Cañada Real. Entón, non sei que pensamos deso. Estades especialmente calados hoxe, menos mal que eu traio corda, que senón... A min o discurso que deron pareceume moi chulo, reivindicativo, sí, da gañas de vela. E que gañe unha peli así, pois tamén dá certos toques a certos... Está chula, porque además xoga moito co rollo... como é? Hai a cámara, cando a cámara acolle en primeira, o sea, cando a cámara acolle o protagonista, utilízase a mesma palabra que para o son, cámara cinegética, ou cámara exogética, ou como é? Diexética. Diexética, sí. Diexética, é cámara diexética e... Está dentro do que utilizan dentro da historia. É que por veces o tipo está grabando, o rapazolo, que o primeiro rapaz que falou na recollida do premio, está grabando el co móvil, entonces estás vendo o plano del, o plano que el está sacando. Eso forma parte do tal. E iso forma parte que se chama.
Sí. Forma parte da historia. Pois non Eh, escoito un termo concreto para referirse a iso, pero eu a tope con chamarlle cámara intradiexética ou diexética. Ao mellor te acabas de crear un término, Fran, Sí, pero a tope. Podémoslo Como registrar e que se use nas universidades. eso do No, metraxe será encontrado, non? Que é como as pelis de POV. metraxe encontrado que utilizan, o sea, Sí, pero o fun footage sí. sería outra historia. Eu creo que aquí o que se refire Fran No, é é o o... POV. É un POV. Realmente non é un POV porque non é como se o estuvera vendo o persoaxe, pero é o que estás vendo a través do teléfono do persoaxe. É unha historia Claro, como que a o bruxa de personaxe está Blair, non? usando a cámara, pero non como un elemento narrativo de toda a película, sino como un momento no, puntual. partes, sí, solo salen partes. É que parece un documental realmente. É unha curta de ficción, pero parece unha curta documental. Pois Pero non é o mellor metraxe encontrado sí que sería axeitado, pode ser. Mm. Pode ser. Bueno, despois a curta documental levouno ABA. Eu quería que o levaran os da merda, pero ABA Non levaron levouno. os de merda, ai por Dios. É a única que non vin, ABA, é un documental de Mabel Lozano. Ali subeu Mabel Lozano a dar outra reivindicación máis moi boa sobre a prostitución, creo que foi, e o tema da trata de nenos e todo isto. Que penso que é do que vai o documental e ao parecer leva moito tempo facendo este tipo de traballos a Mabel Lozano, o sea que a tope con Mabel Lozano e as súas reclamacións. Non sei de que se ría na Lagoa, pero seguro que tiña razón. Vale, despois a curta de animación levárona os galegos, Martín Romero, por To Bird or Not to Bird, tedela tamén en Movistar Plus. Aba dobrada ao galego vai ser Faba. Moi boas noites, María Levo, moitas grazas por pasar. Xa imos por xa imos polo cortometraxe de animación, pola curtametraxe de animación que gañaron To Bird or Not to Bird, e debo dicir que a vin e me molou. Moloume. Non é pa nenos. Tampouco, non? Non le vedes os que levastes aos nenos a ver Unicorn Wars, non le vedes aos nenos a ver To Bird or Not to Bird. Bueno, ahora xa están curados os Eu nenos. solo vos digo unha cousa, dentro dun par de anos vamos estar aquí reivindicando que a animación tamén pode ser para nenos, porque he visto últimamente. Moi boas noites, Miriam. Iba a decir, eu vin cousas que non son para nenos animadas no Galizan Freaky Film Fest. Sí. To Bird or Not to Bird é un filme, unha curta para o Galician Freaky Film Fest. Agora que está Miriam por aquí. Eu vina Ahora dixeche, Miriam, xa a puxemos. e estades moi calados. O mellor sí que a puxeron, ollo. Entón, esa foi a que gañou. Eu vin tamén a de Becarias e vin a de todo perdido, todo está perdido. Todo está perdido pareceme unha fricada de carallo. Xa temos fichada aquí, Miriam. Ves? Xa temos fichada, ves? E a que non puiden ver foi Todo bien. Todo bien porque non me deixou. Pois todo mal. Todo bien non me deixou vela. Non me deixou vela. Que en que fecha será ese Galizan Freaky Film Todo bien Fest? velas. Nada, estaba aquí metendo cuña No, publicitaria. En que fecha será ese Galizan Freaky Film Facémolo Fest? cando fagamos os de festivais, Paco. Falaremos con eles. María Levo di que todo está perdido e Todo bien competían entre elas. Teño que meter risa enlatada, en plan aquí. Spam. Oye, podes dicilo, Miriam, que lanzamos aquí o comentario. Eso de todo está perdido e todo bien vai non dicir moita xente o domingo. Sí. Sí. Mira unha cousa, saltamos na PowerPoint esta que fixéramos, saltamos a dirección. E quen levou dirección? Tachán, tachán. Coixet. Xa quixera Coixet. Pasoume unha cousa con Coixet. Non me gustou nada a cara que puxo cando sacaron a foto dos que perderan os Goya non sei cantas veces, acordades vos na gala, acordas, Andrés, que fixeron unha foto, igual esa parte perdíchela.
Creo que fixeron aprendí. unha foto ao estilo da que fixeron nos os gañadores Vale. o ano pasado, pero desta volta fixerona cos grandes perdedores de Óscar, o sea, de Goyas, vale? Vino Entón ao ali final, estaban, pero non sabía de que iba o rollo. Sí, que claro, era de... xente que estivera nominada 3, 4 e 5 veces e que o perdera, vale? E a quen lle pediron que sacara a foto? A Isabel Coixet, que gañou 5 Goyas. Non un, nin dous, 5 Goyas. E puxo unha cara de sobrada, sabes, hombre, Pois, cando dixeron os 5 Goyas, dixen eu, pues será ególatra a tipa. Non pois me caeu leva ben. os últimos, non lle vin un amor, pero as últimas que lle vin a Coixet foi tía, a ver. Bueno, eu escoitei cosas moi boas dele e teño moitas ganas de pillara por banda, hai que decirlo. Dinos aquí Miriam que o Galician Freaky Film Festival 2024 será o 20, 21, 25 e 20 e 21 e do 25 ao 28 de setembro. Xa vou mirar a ver onde estou. A ver onde estou para esas datas. Bueno, se non gañara a Sociedade da Neve, se non gañara Bayona, quen credes que gañaría? Trueba. Sí, por saben aquel. Eu non sei, Non sei. Perder a oportunidade de darlle un Goya a un director como Erice que saca unha peli cada 20 anos e Eu que penso que estudia cerrar todas os as ollos. escuelas de cine, pois ao mellor darían. Non sei. Bueno, Mellor saca pois unha xa peli cada merece 20 xa anos, Goya pero tamén, escoita, saca unha peli cada 20 anos, pero o ano pasado estivo neste programa tamén, Vítor Erice. Ah, sí? Sí, eu recordo esa foto. A foto do tipo do pelo negro coa barba blanca, acórdome eu de poñela nun PowerPoint. Pero non porque sacara película, produciría. Non sei. Non sei. O que eu Non sei, sepa eu- levaba o tempo. O algo. Fixeron un documental... Un documental, non, fora. non Ah, el só, pode non? ser. Algo así. Pode ser. Sí, documentais quizás os Que de feito desta volta non foi á gala. Era o único que non estaba na gala. Pero bueno, eu penso que sí que levaría a cerrar os ojos, Pode ser. Pero eu personalmente darei yo a Elena Martín Jimeno. Eso xa... En serio, biche criatura? Bíchela? Vin Criatura e tuve unha historia moi simpática con Criatura que salín enfadada do cine. Igual que me pasou nos Oscars do ano pasado con Hasta que che explicaron, non? No, roína de Valentina con varias persoas e acabei dando de conta do importante que esta película e Sí, Non digo, a min gustan moitas películas que me fan roer, Escoita, se non É digo que non tuve na que roer moito e iso está guai. non digo que non sexa importante a película Criatura porque además toca moitísimos paus ao longo da vida da protagonista. Sí, e algúns escabrosos, que diste, cuidado. Pero É que é unha peli non como incomodísima, que é tan incómoda ademais porque non é que fale dunha muller, é que fala dunha experiencia de vida. dunhas experiencias en colectivo que pasan mulleres diferentes. Eu vime refletido en algunha situación, incluso. Joga. E Eu non pero, digo que sin non. embargo, claro, como era tan incómoda, salín como super asqueada de todo e ao roela, cada vez me iba gustando máis. Dicindo, joder, Pero digo, estamos ante a película máis importante que saliu este ano. E non por reivindicar nada, por como está construída e por que voz sae de aí. Non sei. pero tanto como para gañar a mellor dirección. Personalmente diría que sí. Pero, bueno. Entendo a xente tamén que lles deu a Bayona. Eu non o faría desta maneira. Eu estaría entre, se non fora Bayona, estaría entre Trueba e Vítor Eriz. Pero quizáis eu non teño ese componente persoal que me chegue tan fondo en Criatura, sabes? Porque eu teño pirolo, non... Pois pode ser que sexa ese o defecto do animal, non? Aí non xa non me meto. Digo que me falta empatizar con eses problemas que narra a película. Quizáis, E iso. Non, é posible, porque
eu debatino sobre todo con mulleres e todas tiñamos algún aspecto das moitas cousas que ocorren na película, todos tiñamos un aspecto que decíamos, guai, como a min. Pero non con toda a película, non está feito para que ti penses, pasoume todo iso, non, é No. reflexión colectivamente moitas experiencias. Dicías, Paco. Nada, que tal e como narra Sofía, como che pasen todas as experiencias da película, Claro, madriña, pobre. Pero nese caso, a personaxe da película pásanlle todas. É dicir, Aí está. Cando está de ser. Bueno, mellor dirección novel xa o dixemos, gañou Estíbaliz Urresola Solaguren, levei deume pena por Álvaro Gago, pero a min paréceme que era máis merecedora a de Estíbaliz que a de Álvaro Gago. Álvaro Gago tiña unha profesional como a copa dun pino, que era María Vázquez, e Estíbaliz Urresola tiña de protagonista principal a unha nena de 8 anos. Vale, entón, cuidado. Estamos falando de que sacou ouro do que tiña aí. Que a rapaza que, cuidado, se non houbera a norma esta de non darlle premios a menores, a rapaza seguramente gañaba o Goya Nobel, seguro, ademais. Porque fai unha pedazo de interpretación. Actriz protagonista. E aquí eu pensaba que yo iban dar a María Vázquez. E deronlle a Malena Alterio, tío. Que nadie duerma. É o primeiro Goya que leva? Penso que sí. Pois ao mellor estamos ante un DiCaprio de la vida que dixeron, vamos yo dar xa, non? No, porque non estivo tan nominada, estivo nominada fai, non sei, no 90 e algo. E este creo que é a segunda nominación. Entón, bueno, pero sí que é unha actriz que a peli, non sei, recoñecida. mirei algo a peli a raíz deso e creo que bueno, que ten boa pinta. Parece como unha comedia así lixeira, pero creo que ten fondo. Creo que En fondo porque a tipa o deixa todo para montarse nun taxi, non? Era o que decía o crítico da primeira, non? Entón, Está ben ás veces descubrir películas como me acaba de pasar, bueno, non agora, sino cando vin os nominados, de descubrir unha película que non sabía nin que salira. E dixen, sí, eu decía Laia Costa, parecíame moi raro que lle volveran dar un Goya despois do ano pasado, levalo, sabes? E despois despois da gala, saben aquel, e Carolina Yuste podía ter levado o Goya tranquilamente. O sea que saben aquel está moi ben. A parte está moi ben plantexada a película en sí mesma. Empeza dunha maneira, fai un xiro no medio e despois acaba dunha maneira que diste, hostia. Sabes, faiche un hostia ao final, sabes? Botas despois da chorada, botas un sorriso e diste, me cago na leche, que cabrones. Eso está ben. Pero está guai, gustoume aí o Trueba, gustoume o que fixo. Mellor actor protagonista levouno David Verdaguer, porque que non o parece. É que é clavado, joder. É Eugenio en todos os xestos, ata o de erguer a cella, sabes, este erguemento que facía de cella e toda a pesca, é que mola moito. Ensallaría toda a vida para ser un genio. Rollo, imitaría na casa desde pequeno. Dabanlle ovos de galo en vez de ovos de galiña para que se lle engravecera a voz, non? Manda carallo, tío. Non sei, pero fai un traballazo, Fai un traballazo, tío. A verdade é que sí. Non vin a do mestre, quédame pendente. Manolo Solo non fai un mal traballo, ademais avellentarono moitísimo para a peli. É dicir, está moito máis bello que nesa foto. Pero claro, non é tan vistosa a actuación. É que a actuación, aparte de ser boa, ten que ser vistosa, joder. E no caso de Verdaguer, é vistosa. Non sei. Poñerse na pel de outra persoa sempre dá puntos de cara a premios. Eso feito. Porque é complicado tamén, é dicir. Unha cousa é o parecido, como decíamos, dos rapaces de la Sociedade de la Nieve. Outra cousa é o traballo actoral, que hai detrás dun biopic ou así. Home, ao mellor nos queixamos ás veces dos excesos de biopics, pero queiras que non tamén é unha cousa, sobre todo para os actores, complexa. A verdade.
Vamos, que eu O Rosa. entendo perfectamente o premio. Estuven, por certo, comecei a ver hoxe para vos contar, a de Maestro, a de non me sale ahora, Bradley Cooper. E outro biopic, vai a ver se me entendes. Pero traballazo tamén. Estou na vendo nese mesmo modo que estou agora de versión orixinal e debo dicir que esa, Maestro, está en Netflix e tédela subtitulada en galego. Entón puxena en versión orixinal subtitulada en galego. O que pasa que pareina porque son 2 horas e pico e non tiña tanto tempo. Entón empecé a ver así un pouco e tal. Gustoume. Seguimos cos Goya. Mellor actriz de reparto e aquí saliume un toma con Ana Gavarín, a tía da abella raíña en 20.000 especies de abellas, que me encantou que lle deran o Goya a esta muller. Además, víase que estaba super contenta, que ata saltou ali no escenario, fixo un toma ela tamén no escenario, un saleulle aí. Pero bueno, gustoume que o levara ela. A mellor actriz de reparto. Aportades algo? Seguimos? Seguimos. Di aquí Madia Levo, eu tamén prometería o mar, pero desde Vilanova de Arousa non ten mérito, que son 5 minutos. Imos aló. Bueno, deste xa falamos, de o José Coronado, por cerrar, polo seu papel en Cerrar los ojos, fai de Emilio non sei que, ou Enrique non sei que. Fai de ollo. O actor este. Actriz revelación, e aquí sí ven Janet Novas por O Corno, que a levou, e non sei, Paco, ti que viche chinas, si vías unha actuación aí A de actriz ver, revelación de Xin Yi ou Ye Yuyi. a min China recordoume moito a Barrio e este tipo de películas españolas sobre la convivencia democrática en barrios marginales. Non sei se me explico, sabes? Este tipo de guión de multiculturalidade e tal, son dúas familias diferentes, unha é dunha Ben, Sí, está ben, pero tampouco é a gran interpretación, sabes? Dá a sensación de que a escolleron pois polos seus rasgos para facer unha película de China. O mellor pola súa experiencia, non sei, é dicir, parto desde a Pode ser. ignorancia, pero neste tipo de cosas tamén se... Bueno, desde o cine kinky, no? Vais aos barrios a Claro, buscar a te digo, xente como que xa ten o acento, que xa ten a experiencia Sí, vital as para experiencias interpretar contadas o na película papel. pois non poden ser moi diferentes das que viviran Claro. ou das que viviran algunha coñecida, sabes? Non... Bueno, un cliché do cine social ao final, sí, pero bueno, pero ocorre. Pero sí que Janet Novas no Cordo gustoume. E gustoume moito o discurso que deu, porque anda por aí algún fragmento en Instagram e tal, que lle dedica... estou a dúas más aquí, e con esta má de aquí estou editando no móvil. La magia del directo. Sí, porque non me acordei de cortalo e non vou poñer os cortes dos reels que había antes e despois, sabes? Porque gravei o reel directamente. Bueno, hai Entón que agora comparto. galego tamén na gala. Eso tamén engadiría. Galego, vasco e todo. Sí, eso quen o dixo? Penso que foi... Quen o dixo? A Urresola, cando subiu polo premio de guión? Ou quen foi que o dixo? O de tenemos unha gala super moi ecléptica hoy. Non me acordo quen foi que o dixo. Vou lanzar este vídeo. Vou meter aquí. A ver, espera. Aquí. No, pois non me deixa. Pois vou no subir así. Presentar. Archivo de vídeo. Descargas. Non vayas contando os teus secretos de mestre de ceremonias,
Ben, lanzo porque quería Paco que o víramos, entón lanzo a que o vexades todos. Espero que se escoite. Carmen y Saladina, que las llevo aquí conmigo, porque ellas eran así de salvajes y sabias como María. Para mí este premio viene a poner en valor ese conocimiento que se conecta con lo esencial, una sabiduría que no se articula a través de la palabra, se posa en el cuerpo y se camina, se baila, se cantaba para atravesar las injusticias a las que fueron sometidas. Vai por todas elas, vai por todas as aboas. Vai por todas elas, vai por todas as aboas. Infinito amor. Sí, a tope. In love con mis aboas. Cos miñas aboas. Que vos pareceu a súa actuación no Corno, Paco? Eu, a ver, ao igual que cada vez que citades Matria como peliculón se me pon a cara mustia, eu son un gran defensor como O Corno, como gran película, e na que sí que notei evolución das personaxes que aparecen na película. No Corno vexo evolución das personaxes durante o filme, tanto o tempo que sale Janet Novas como o tempo que salen as protagonistas. E as que, incluso as que salen pouco tempo, incluso da actriz portuguesa que sale nada e notas que hai unha progresión de personaxe e na outra, pois non notei eso. Notei que estaba María enfadada toda a película e que iba dun sitio para outro. Entón, claro, con O Corno eu flipei no moitísimo e, aínda que hai xenta que lle pode parecer unha peli lenta, eu sí que notei que sí que había un traballo de guión e de fotografía moi bon e, de feito, conseguiu facer unha cousa que me gustou moito, que é cando estou sentado no cine digo, isto cando acaba Estaba facendo a pregunta de e quedaralle moito? Títulos de crédito. E pareceme É unha cousa boa sempre. Pareceme algo loable, sabes? Que xusto cando digas, isto xa, se o alargas, se me fai pesado, acabe. Totalmente. E ese é o meu análisis sobre O Corno. Así, Andrés? Ni un guión e todo, pero quería esperar a que pasaran os premios. Andrés? Perdime ao final porque o gato quería salir de aquí e non tiña porta pechada. Estaba maullando. Sobre Janet, non? Sobre o Corno. Corno. Bueno, O Corno me parece que é unhas grandes aldraxadas aquí dos Goya, que só este presente nunha candidatura. Pois, bueno, parece... Non é un premio de consolación porque o merece totalmente Janet Novas, pero, bueno, coa perspectiva dos Goya, totalmente parece que lle deron por iso. A mí me parece que está fantástica Janet Novas, a peli funciona, toda a trama, sen desvelar, non? Tanto do parto inicial como da escena final onde pecha o círculo, parece unha peli maravillosa, de principio a fin. E logo, pois eso, Diego Anido facendo de galán. De Diego Anido. Diego Anido parece, non fai de parvo, fai de galán. Entón, pareceme genial ese Hai de mago da detalle. cidade que vai á aldea. De mago que se liga aí a Janet. María Lado está moi ben. Diego Anido evoluciona como personaxe e pasa de ser o loco ao mago. Por lo menos non quitando o encasillamento ese que Sabes parece que me extrañou? Sí. Por exemplo, non ver a nominación de María Lado a actriz de reparto. A min tamén chamou a atención que non estivera. Eso sí me extrañou, porque vexo a María Lado, pero super guai. É dicir, gustoume o papel que fai como fai, é dicir, e non é unha tipa, non é unha actriz experta, sabes? É dicir, aí Jaione tirou de xente, salvo Diego Anido e tal, pero as principais tirou de xente novel e saíulle moi ben a xogada, porque Janet fai un papelazo, pero a min a película sigo dicindo que me pareceu lenta, pero é unha percepción miña persoal. É dicir, fíxoseme lenta en partes. E partes que lle adica moitísimo tempo e outras partes que terían que ser un pouquiño máis explicadas pasan así, nun chiscar de dedos, clac, xa pasan meses. E diste, hostia. Eso é narrativa, eso é un... Claro, pero a mí
eu son dos tontos que vai ao cine, non son dos que saben de cine. No Entón, creo. eu necesito un pouquiño máis de desenrolo en certas partes, para entendelo ben. Sabes, ao mellor Sí. non a entendín, ollo. Sí. É a percepción que A me dan a mellor, min. no, a mellor Fran tiña o día e non che entrou a película. Ao mellor pasa. sí, ao mellor Sabe sí, pasar. ollo. Ao Que mellor con sí. unha de sentarte a reflexionar e sentir a película, pois se non tes o día, prefires unha explosión ou un neve. Se realmente dareille outra oportunidade porque teño que vela coa miña Lucía. Pero xa che digo, este día vina, pero claro, vin as cousas un pouco como as presas para telas vistas antes de hoxe. Entón, tampouco se debe facer iso moito, vale? É como poñer as cousas en por dous, non se debe de facer. Eu non o fixen, neste caso. Non se debe facer porque non colles as cousas ben. No. Dicíanos Madialevo, que por certo, vou lanzar aquí unha cousa porque Madialevo é un catacrack. Entón, Madialevo é lobeirista pro de novo. Mira, queda o lobiño aí donde Tapando a Sofía. Sofía. E dinos, non vin la sala de profesores, pero tremendas películas teño vivido eu aí dentro. O sea que pode prometer ese filme. Pasamos de Janet Novas, que meteu o galego na gala dos Goya, moi ben metido. Pasamos a actor revelación. Eu sinto, aquí quería que gañara solo polo meme Julio Juchén, pero non foi. Pensei que ia a gañar Brianator, polo mesmo que gañou o ano pasado, que entregou o premio, de feito. Non me sai agora o nome do rapaz que tiña parálise cerebral. Pero gañou Matías Recalt por La Sociedad de la Nieve, que fai un papelazo. E perdémonos que ganara Omar Banana. Omar Banana, tío. Omar Banana perdímolo aí totalmente. Digo, ganou Matías Recalt, que fixo un gran papel en La Sociedad de la Nieve. Non sei se todos o vistes así, se preferíades que gañara Omar Banana ou la Dani ou Julio Juchén. No, estou totalmente de acordo que o traballo actoral da Sociedade da Nieve sí que é merecedor de premio absolutamente por a súa calidade en xeral. Que además eso, que se parezan tanto e que o fagan ben encima, eso é mérito, porque é moi difícil aunalo todo. Por eso a xente se acaba queixando de que non se parece a Elvis, non se parece a... Eu penso que tiña que haber un Óscar, tiña que haber un Goya Un Óscar aparecidos. No, un Goya a dirección de casting. A dirección de casting. Pensei que me ibas a decir meter o premio parecido razonables. No. Bueno, en son, ao final non gañou 20.000 especies de abejas, que era que decíamos. Eu debo dicir que Cerrar los ojos non ten, home, está ben, pero non ten un son que digas ti, buah. E saben aquel dentro do que cabe, que soa como Eugenio, pero supoño que polo bozarrón que ten Verdaguer e non polo que fixeron co son. E pouco máis, non a vin, pero non sei ata que punto o son pode brillar por encima de la sociedad, o sea, por enriba de La Sociedad de la Nieve. Penso que os técnicos foron moi ben gañados pola Sociedade da Nieve. Penso, non sei como percibides vos o tema. Sí, pero teño unha gata que esfolar aí nese tema. A ver, sí, por favor. Vale, voume poñer moi seria. Había un señor, que non me acordo como se chamaba, non vou decir o nome, que decía que un traveling pode ser unha cuestión de moral. E nesta película descubrín que un Foley, que Fran sabe o que é Foley, non sei se saben as nosas espectadoras. Foley, vamos a explicar así rápido. Paco, por favor. Foley. Engañar o cerebro do espectador para que pense que un sonido que está a escoitar é o sonido real. Por exemplo, nas películas de hostias, cando rompen un oso, normalmente son verduritas que están sendo machacadas, ou o son da neve, xa que estamos falando do son da neve, normalmente maicena metido nunha bolsita e facéndolle así. Almidón de maíz.
que é co mesmo Vale. que facían moita da neve artificial, almidón de maíz e celulosa. Pois aí Continúa. está o meu discurso e gracias por darme a bola tan perfectamente, Paco. Sonido de osos no accidente, vai a cámara aí super rápida desto que nos estamos muriendo e párase na perna rompendo e sonan verduritas. Iso era verdurito. Para min, unha cousa é que queiras facelo cru, que eso me parece moi respetable, que teña todo o gore do aquel, pero o foley de verduritas non é un elemento realista, é un elemento de exageración, un elemento de recrearse cámara lenta e e iso é o que a mí me parece insensible coa historia, máis que se tuveran metido un conflicto emocional entre os personaxes, cousa que lle faltou á película para ser narrativamente aí, ¡buah!, super comercial e super... Sobre todo cando... Pero a min eso pareceume super insensible e solo, ademais, por un motivo. O mellor me tería pasado desapercibido se ocorrera unha vez, pero ocorre 2 veces en 10 segundos. Sobre Se todo para a cámara. cando... Se para outra vez. Non, deixa estar, home. Non te recrees. Ese é o meu problema. Cando a día de hoxe hai sustancias artificiais para simular carne a osos. Quero dicir, se queres ir polo realismo, colle material tipo, non me sale ahora, látex, tipo tal, e como nas pelis de vamos a recrear un disparo e hasta onde chega o disparo, pois o mismo coa hostia. Pero Graba realista, como sona eso, e se descoloca o personal vendo a película, pois non, dis, no, é que te descoloca porque nunca oiche unha perna partirse. É un pouco, vou a traer aquí Salvar al soldado Ryan, cando o maestro do cine, o señor, agora dixen maestro do cine, Spielberg, meteu o son dos casquillos caendo, que ninguén os poñía nas pelis ata entón. Ese e estáche poñendo do fígado, sobre todo os que usamos armas algunha vez, porque sí, está disparando de verdade. Por fin, un tiro, unha ametralladora, unha MG soa como ten que soar. Can, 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 can. Sona o can, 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 clink, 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 e van caendo as vainas. Fixadevos nesa peli, se volvedes ver nalgún momento, que forza o realismo con ese tintineo das vainas e é máis. Dependendo da arma, a vaina soa diferente. Tamén, polo que dice Sofía, estuvo a un paso de meter o berro de Wilhelm cando un salga disparado. Pero estuvo a nada. Pero moladito, cando sai o tipo disparado para atrás, que non, cando sai o tipo disparado para atrás na silla, que... Eu imagínome o editor de son ali na sala parando a man así a baiola. Non toques, non o metas aí. Imaginades, porque sale o tipo disparado para atrás na silla e soa. Pero seguro, é o que me faltou. Por iso non vai gañar o Óscar. Perdiche o Óscar por non ter metido o berro de Wilhelm. O berro de Wilhelm. Boa, molaría que houbera unha edición americana co berro e a versión para o resto do mundo sin o berro. En plan, no, é que os americanos gustéis o berro de Wilhelm, tamén lle metemos máis explosións a versión americana e quitamos 15 minutos de conversación, que non lles gustan as conversacións. Sen embargo, a xente que analizou Viven e Alive en inglés, La Sociedad de la Nieve, din que hai máis conflicto en Viven entre eles que en La Sociedad de la Nieve. É que eu creo que por eso lles gustou moito aos supervivientes, porque a todo o mundo queda ben desde os supervivientes. Ninguén ten unha sombra ni unha maldición consciente. Bueno, esta xa dixemos que gañou Paula Ribó, Rigoberta Bandini, que non sabía eu que era dobradora, era atriz de dobraxe. Era Kaiju. Era Kaiju. Era Kaiju. Era Kaiju, joder. Era Chihiro tamén. E que? Tamén. Chihiro. Chihiro, da película de Ghibli. En serio? E eu vin Chihiro, macho, que estou super enamorado desa peli. Era ela. E eu quedándome con é a que canta que hai unha teta por fora. Manda carallo. Ten pasado. Música original gañou La Sociedad de la Nieve e penso que ben merecido, aínda que vin Robot Dreams e tal, penso que ben merecido porque é que se che queda o tan, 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 tan,
tan, tan, tan, tan, tan, tan, tan, tan, tan. El que se che queda metido na cabeza aí. Non sei se che pasou a ti, Sofía. A min non, non me Sofía acordo. quedou pensando en puerros o resto da película. Estuve moi enfadada cos puerros, tío, cos pementos. No, a ver, sei que o traballo estaba guai porque, a ver, polo menos non era o típico que suele acompañar os blockbusters e tal. Non había tanto violín triste, aínda que fora triste. No, era máis tirando de pianiño e tal, pero era unha música bastante sentimentaloide, bastante Sí, non tirou de épica en canto a música. No, No. a maioría Estamos eran, describindo como eran se así. foran os Eh? soniditos que lle poñen a The Last of Us polo medio, esa guitarriña. A maioría tiraba de piano, salvo Sí. eu de feito duvidei con, saben aquel, porque Andrea Motis, que é unha trompetista, saxofonista e vocalista catalán, creo. É moi nova, ademais, pero como que de feito ten un documental. Fixeron un documental con 24 anos que ten, ou así. Sí, era como que rompía un pouco esas outras cancións que tiraban de piano e tal. Entón, pues, Sí, a tipa fixo dubidaba de que varios igual rollos así, lle deran a ela. tipo jazz, aí. Fixo aí uns rollos de jazz así bastante. Sí, moi boa. Ben, seguimos para non parar isto moito xa. Guión original e aquí levouno 20.000 especies de abejas, ben merecido, eu penso, porque é un guión moi bon. Cerrar los ojos, aínda non acabei de ver, tamén me parece un guión bastante chulo. Penso que se non gañara 20.000 especies de abejas, gañaría Cerrar los ojos. La llegada deu unha sensación de que é un guión que se podería representar nunha obra de teatro tranquilamente. Sin ser malo, é dicir, non é malo tampouco. E as outras dúas non as vin. Te estoy amando locamente e Una vida no tan simple non as vin. Vereinas, se Deus quere, pero non as vin. Non sei vos se apuntades algo ou continuo. Eu entrame a duda de por que lle poñen a unha película La Llegada cando xa hai unha peli moi icónica con ese nome e pode dar a confusión. Pero que non é La Llegada, realmente o título é En inglés, Upon Upon Entry. Entry. Upon Entry. Sí, Entón, peor mo pos, porque Traducirono aquí, sí. pero seré Upon Entry. que significa? E non é mala a película, Upon Entry, antes de entrar, ¿no? Penso que antes de entrar, a la Sí, llegada, en la entrada. sí. Que o rollo vai dese, eles viaxan a Estados Unidos cunha visa destas que sortea Estados Unidos cada ano ou non sei que historia, e vai de todo o interrogatorio que lles fan porque Alberto Amán é venezolano. O tipo é venezolano, pero está en trámites de nacionalización española mentres se vai a Estados Unidos a intentar ter a nacionalidade estadounidense. Entón, empezan un cuestionario aí aos dous superagresivo e chega un momento que che pon, sabes, que diste, Dios, tirolle a mesa a cara. Sabes, en plan... E non sales desa sala, é dicir, estás todo o tempo nesa sala e mesmo eu tiven que parar varias veces ao filme porque pensei que andaban con maquinaria e non, é na película, é dicir, hai obras nas salas do lado e teñen xo sabes que digo eu, hostia, macho. Pero que Que boa idea. Estáche buscando a crispación. Fallou un mosón, que lle meto? Obras. Claro, pois flipas. Non sería o primeiro. Pero eu penso que é buscado para crisparte máis aínda. Para que estés máis mosqueado aínda co rollo de que lle está pasando. Non sei, a min non me disgustou a peli, non é... Mellor Foley, entón ten mellor Foley que La Sociedade de la Nieve. Non te pases. La Sociedade de la Nieve, salvo as berzas, joder, o resto está ben. Está moi ben traído. A min gústame moito cando fan a oclusión sónica esta da neve, sabes? Que se empeza a escoitar cando a avalancha. Sí, é verdade, lembro ese momento. Tío, que estás ti ali, macho, e que te mete dentro totalmente do avión. Guión adaptado. E aquí gañou
Robot Dreams. No. Robot Dreams, ¿no? Sí, mejor guión adaptado, sí. Pablo Berger, por Robot Dreams. Ben É traído. que era antes Robot Dreams. Unha novela gráfica. Sí? Ah, Sí. É unha novela gráfica, de feito. claro. Esta é a versión da novela gráfica. Pasa moi a miúdo de que a mellor película non leve ao guión. Ningún premio. Andrés, pasa. Además, esta era unha Sí, novela. sí, non é... Sí, tanto como pasa que o mellor director non é a mellor película, sí. Que a Bayona Non pasara ten allí. por que ser. Claro que Bayona pasoulle moitas veces, sí. Ter mellor dirección e non ter mellor Que película. non mellor película. Mm. Pasa nos certo. premios, sí. Porque ao parecer que o rollo este... por certo, comunicouse Manolo González comigo Ajá. esta semana, este fin de semana, e díxome que un día vai nos explicar o que fai un director de produción. Ben, E que para él, que foi director de produción, por exemplo, del Bosque Animado, primeira película europea e española de animación, Animación en 3D. en 3D, exactamente, de animación en 3D, non me pase como a do meme do barco de vela, do barco Sí, do meme do barco. O primeiro barco movido por aire, sí. Os presento el primer barco movido por aire, vamos a ver. Con unhas velas novas aí, bueno, o caso. Dicíame Manolo que para él é a profesión máis infravalorada do cinema, a de director de produción. E eu, polo pouco que lle escoitei e polo pouco que sei do que fai un produtor, casi concordo. Porque o tipo que menos... sabes, o director de producción, vale, sí, director de producción, pero Está aí. nunca dis unha película de o director de produción, dis unha película de o director da película. Nin os familiares do director de produción din unha película do meu familiar. A ver, un director dunha película pode solo dirixir actoralmente os actores ou podese meter en moitos sitios máis, porque pode facer a edición en conxunto co editor, pode facer o son en conxunto co director de son, etcétera, etcétera. Pero o director de produción fai que todos eses equipos existan. Claro. É o que contrata, o que fai os timings de rodaxe, os que di, no, esta escena non la podemos rodar antes porque si no, despois tenemos que esperar 6 meses para que le crezca el pelo outra vez, por exemplo. No? Foi o que dixo, no, pues, o final do rodaxe vámoslo facer en Granada, que así adelgazámolos a todos a tope e xa está, xa se acaba. Sabes? Xa non temos que volvelos a engordar para volver a rodar o resto de tal. E é certo tamén iso que non está suficientemente valorado, porque saindo dun grado de comunicación audiovisual, ninguén, cando lle preguntaban ao principio da carreira, decía, eu quero ser director de produción. Nah, eso non pasa, a miúdo. Eso vai ser descubrindo máis tarde. Porque dá E un moito chollo tamén. Claro, é un traballo, Sobre todo. eu penso que é un traballo super arduo e super estresante. Pero a xente que coñezo que acabou preto de aí son xente que dá feito ese traballo e o disfruta moito tamén. Por moi costoso que sexa. Entonces, bueno. Tense que gustar, claro. Home, claro. Joder, se che mola iso, ten que molar moito. Ser o que É contrata. vocación. É vocación. O que pelexa cos actores, o que pelexa cos representantes dos actores en moitos casos. Eso, cuidado. Ben, guión adaptado. Pasamos a maquillaxe e peluquería e agora empezamos xa a voráxine de La Sociedad de la Nieve. La Sociedad de la Nieve levou este premio. Aínda que eu pensei que igual o levaban ou saben aquel ou a outra, a de Valle de Sombras, que teño moitas ganas de ver, por certo, Valle de Sombras. Que é dun tipo que vai a Nepal e desaparece a muller e a filla. Pensei que era dos rescatistas da Sociedade da Neve. No. Joder, Paco. En fin. Ben, despois diseño de vestuario tamén o levou La Sociedad de la Nieve, se non me equivoco, non? É que levounos todos. Todos Sí. os técnicos. Menos Diseño de vestuario polos farrapos que se... Menos- que se- Menos cal. É, que esos O de farrapos empezan sendo roupa. Sí, menos roupa normal, claro. O guión, Claro. pero Está empezando no aeroporto. aínda que o guión tamén é técnico, non teño guión por premio técnico.
é dicir, é máis artístico. O sea, o guión é meto como en actuación, sabes? É Aí dicir, vouche levar a contraria de señor que está estudiando un FP probablemente por suspende. favor, ilústrame. O guión non está pensado como algo artístico, sino como unha ferramenta de traballo que vai cambiando ao longo do deseño e elaboración da película. E non sei Sigue Podría sendo ler- algo artístico, home. Podería lerche aquí a definición de Manolo tamén, que fai unha definición Son as de dúas que é un cousas guión, tamén. que é un texto fungible que axuda ao director a facer a película. Xa sei, se a descripción seina, pero eu, persoalmente, considero unha obra máis. Axuda o director? Sí, pero é algo artístico, porque ten os diálogos, ten Pero é o como un libreto de teatro. Ao final, o libreto de teatro é a base para facer a obra. O sea, tú podelo ler e consumilo como un produto, digamos, como unha novela, pero non é esa a súa función. De todas maneiras, o tema de premio de guión, eu imagino que é, pois eso, o guión resultante dese Claro. proceso tamén, non? o guión que se E- plasma na película. Claro, e nese Ese sentido, tamén decía alguén, non me acordo quen tampouco, que de un guión bon pode sacar unha película mala ou unha película boa, pero dun guión malo, olvídate, é dicir, Olvídate. tamén, non? Eu penso que un pouco son as dúas cousas, é dicir, é unha cousa en construción, unha ferramenta, pero ao mesmo tempo está a alma da película no guión, ten que estar. Bueno, efectos especiais, levouno La Sociedad de la Nieve, John Serrano, David Ceras e Mariano García Martí. Eu, vendo o como se fixo, entendín o porqué, porque hai moito efecto físico, non tanto efecto especial, si que os hai tamén, porque logo o que fixeron foi rodar planos baleiros nos Andes, con neve, que foi o último que rodou Bayona, ao parecer, que se foi con Numa e con non sei quen máis, a rodar eses planos baleiros, co director de fotografía, obviamente, e rodaron eses planos baleiros e con eso encheron todo o tema, pero utilizaron moito no set do avión, utilizaron moito pantallas LED curvas, é dicir, o sistema este que usou o Mandaloriano, Sí. algo parecido, non tiñan o teito, pero si tiñan as pantallas laterais, vale? Porque non Pois, querían croma. O sea, fíjate quería tú que creo que esas pantallas foron un pouco en detrimento de un aspecto da película que a mí tamén me faltou. Porque se non hai conflito entre os personaxes, pois o mítico é o conflito do home contra a natureza, non? E hai exemplos moi chulos. E a mí aí faltoume un pouquiño de traballar a nivel visual. Non me daba a impresión de que eles estuvesen no escenario. Ou de que o escenario se estuvera tragando, non sei. Faltoume algo. Pode ser porque é arranxado todo, non eles realmente están ou nun olivar ao pé de Granada ou a 4000 metros de altura en Serra Nevada, pero claro, ti estás vendo os exteriores dos Andes, de onde caeron, do Val das Lágrimas, creo que se chama, onde caeu o avión. Estás vendo ese exterior, pero proxectado en moitos casos nunha pantalla. Pois Non aí sei. falloume algo. A min non É me dicir, digo. non ten que ver cos efectos especiales. A mí, por exemplo, gustoume moito a serie esta de AMC de terror, que chega un momento no que todo efecto especial, que é unha serie, non ten para ir a rodar ao Polo Norte, pois ves os dous barcos atrapadas no xeo e sube a cámara e ves a inmensidade branca. Non ten ningún tipo de efecto especial, non é, que bonito é o Polo Norte. E, sin embargo, notas iso. E a min faltoume en Bayona que grandes son os Andes, que desafío atravesalos andando. Iso é o que me faltou a min personalmente. Pode ser. Para que tuera ese valor de conflito a película. Montaxe tamén o levou a Sociedade da Neve, en concreto foi Andrés Gil e Jaume Martí, un era altísimo e outro era baixiño, penso que foron esos, parecían o punto e aí, porque además, de feito, un quedoulle o micrófono aquí diante da cara e o outro tivos que agachar para falar, o sea, unha
Mortadela e Filemón. Foi dos primeiros Goya que entregaron, de feito. Pero vamos, moi bons os tipos. De feito, eu califico os de vos porque cando ti montache algunha vez, e Sofía, ti montache, e Paco, ti montache, Andrés, non sei se chegache a montar algo tamén, Sí. verdad? Sí, sí. Cando ti montas e ves esa escena do accidente do avión, vou ir ao accidente na cabina, vale? E ves eses como 50 cortes debe de haber aí. E van todos engranados e non che patina nada, sabes? Que estás que non das entre os sonidos de berzas rompendo e todos eses cortes, clan, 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 sabes? É dicir, é que te mete dentro do avión. Non te das conta, pero estás dentro do avión. Vale? E non sei, a min pareceume un montaxe acertado en certos puntos da película. Logo que a peli se ralentice en momentos que son máis serenos, no? De reflexións de Numa ou tal, pois sí, vale, pero gustoume a montaxe. Debo decir iso. Sí, sí. É que a mí me gustou La Sociedade da Nieve. Non se nota. É unha película que eu faría, se puidera, e se soupera como. Na Lobeira por un chanfaina lá. Pois, O pedante cinéfilo que hai en min sí que berrou Aldraxe moitas veces. Mira, Manolo, traigo Non a min entretívome, pero bueno. claro, pero aí vou ao rollo de espectador ou entendido. Sabes, moitas veces temos que deixar na casa o que sabemos e deixarnos enganar, porque moitas veces non queremos ser enganados. E o cine ao final baséase en que te deixes enganar. Porque se eu digo, joder, é que ese tío non estaba aí. Totalmente de acordo, A pero... película é como Pero cando hai cousas que che rompen Claro. esa... Claro, pero A mí Sí. a voz en off do morto non é spoiler que se falamos da historia real. de Numa, Sí, non che gustou? sobrou por completo. Sin A embargo- película sin ela estaría igual de ben. E sen Pero embargo, dá sentido, penso. a min encántanme as historias que teñen narrador, aínda que señan no A min cine. revéntame. A min revéntame as voces Hai en no que off. usar ben. No, É como... tío. Eu empezou a Melí e eu Muéstrame, non me lo cuentes, Mm. muéstrame. E se non, que sea unha cousa como en Casino, sorpréndeme rompendo a voz en off, cargándote a voz en off e tú, bien, gracias. Bueno, eso pasou no, na todo o película tamén. Eu creo que aquí lle dá sentido a voz en off a toda a homenaxe que lle dan aos mortos. Sí. A non ser que sea como nos videoxogos, que morres e quedas mirando a ver que lle pasa ao resto. Eso que falle pasou a Numa, sí. Claro, é que iso que pasa a Numa. E iso é raro, non? No, Non sei, Non sei, a personalmente. min gustoume. A Pero mí que funcioname no Crepúsculo de los Dioses, o de que a voz en off sexa do morto, pero aquí pero aquí non non sei se me esperas. importa. O un American Beauty Bueno, que xa che dixo ao coñecía a principio. historia. Claro, Que pero che dixo ao En principio, todo "Hola, eso sí, claro, pero aínda son así, unha voz en off e me he muerto. Ah, non me queríades. no, pero escoita, pero como American isto, Beauty tamén, non? Que Sí, claro. creo que sí. ti di, Sofía, que xa conocías a historia, pero é que eu viven vino aí hai a tira de anos. Eu non tiña nin idea de quen era no, unha, que de quen era outro e de quen era o da moto. eu coñecía por cuarto milenio, non viven tampouco. Eu tamén vos digo, desde que viven, Sí. cada vez que subo nun avión, pode corroborárvolo alguén tamén, empezo a mirar a xente con a que me comería antes, en caso de caer por aí. Claro que sí. Non vos pasa. A quen lle? Non vos... Joder, que animal. Como que non vos pasa? Non No, subides en avión e decides Eu non me subo nun avión e digo, vamos caer. a azafata, bien, este que levo aquí ao lado tamén o comía, teño pinta de durar eu menos que aquel, sabes? Eu fagome unha lista de supervivientes Pero e de eso- personas a comer. Eso é Aníbal, home. Estás describindo a Aníbal. Ves a Paco relamendos aí, vai no avión, hai o típico bache aéreo e fai Paco. Faltalle facer así como Aníbal, no? En fin,
Digo, Bueno, que houve xente que se puxo a ver La Sociedad de la Nieve en pleno vuelo, que bravo por esa xente, eu non sería tan bueno, valiente. escoita, eu lín nun barco no medio do Mar do Norte, en Escocia, co sol de medianoite, ademais, sempre o digo isto, lín relatos dun náufrago. Bueno, por si Tamén. acaso. Tamén estabas mirando a xente a ver que comería. E mola moito, relatos dun náufrago lido no medio do mar, o sea, mirando que todo o horizonte seña mar, sabes? Eso é ambientación pura e dura, Digo, Non sei, eu non o faría. que a min as historias con narrador mólanme, joder. A min gústame o rollo de que haxa un narrador, sabes, fora da historia, que coñece a historia que xa está narrando. A min, de feito, Depende. a primeira versión de Blade Runner, que é case a que me gusta máis, que xa non está en ningún lado, pero a que tiña voz en off, esa de Harrison Ford desganado. Desganado. Sí, totalmente desganado. Coa voz en off, esa, quizáis porque foi a primeira versión que vin, pero que casi me gusta máis que a montaxe do director, ou non o remontaxe e demais. Pois eu É cada que vez que veo unha depende. película e hai unha voz en off, Claro. revéntame. Entón, Claro, en plan, depende. mierda, outra vez. Hai nas moi boas. Eu que sei. E máis, encantábame Traveling Indemnity. a de Denzel Washington do demo, que xa falamos dela no Cinema Lobeira, non me acordo nunca do puto título. Fallen. Fallen, aí está, que era que empezaba cunha voz en off dicindo: "Os voy a contar el día en que casi me muero", e era o doblador de Denzel Washington. Diste, joder. E ves a Denzel Washington que se está morrendo. E diste, me cago na leche. E mola moito, a min ese detalle molame moito. Bueno, atrevedevos a chamar, se queredes, o 676-088-371, un éxito, o teléfono, un éxito esta línea. Non para de sonar. O que pasa que lle estou dando a colgar todo o tempo. Dirección artística, levouna tamén La Sociedad de la Nieve, 5 fuselaxes, entre moitas outras cousas, un deles nun estudio pechado con pantallas, outro deles na neve a 4.000 metros de altura, outro deles nun olivar cheo de neve artificial feita con celulosa e almidón. Outro en Outro barro, aproveitando o avión de barro. Escoita, outro deles subido nun gimbal, imagínate a capacidade do puto gimbal para ter a todos os actores sentados no avión como si fora tal, e outro real, o sea, a tamaño real, un avión a tamaño real dentro dun estudio que simulaba, outro nun estudio, o quinto, nun estudio o avión enteiro, que foi no que rodaron as esceas todas de a bordo do avión, vale? E foron por desguaces de avións buscando os Usaron cachos. de cero todos os cachos, flipa. De por Yo- pan. E o do olivar fixeron un furado no olivar que podían subir e baixar o fuselaxe e rellenar os ocos con neve para cando rodaban as esceas que estaba o fuselaxe debaixo da avalancha e todo o rollo. O sea, alucinante. Alucinante. A min flipoume. O como se fixo, sempre me mola velos, os como se fixo. A min tamén. Dirección de fotografía levouno o, creo que era uruguayo, ¿no? O Pedro Luque. Pedro Luque, sí. Sí, que a verdad que eu penso que fixo unha labor moi boa, aínda que sí que é certo que pode ser que patine eso das pantallas moitas veces, ou de ese CGI que fixeron para mezclar unhas imaxes coas outras, vale? Pero moi ben traído o tema, se o director de fotografía non fixera ben o seu traballo, notaríalo moito máis, esa diferencia, seguramente. Entonces, E xusto, Tivo que se ser. chegar tarde. tivo que ser a hostia a cadrada que fixo dunhas imaxes coas outras para que eran iguais, sabes? Non sei. É como o vexo, Sí, no, eso tamén yo recoñezo. E agora entramos no que está estudiando Paco, que é produción audiovisual. Entón vai nos dicir Paco que lle pareceu a produción de La Sociedad de la Nieve. Tería que vela. Tería que ver a película. Margarita Huguet, que vamos, vaya pechada de traballar que se meteu esta muller, me parece a min. Porque empezaron antes da pandemia, o sea, empezaron en plena pandemia, de feito, a rodala. Dixeron, acabaron. mira, hai unha noticia boa e unha mala. A ver, a boa. Vas a rodar con Bayona. A ver, a mala. Bueno, non sei se te dache conta que hai un virus que nos fai que estemos todos encerrados.
Sí, de A feito ver ves a, como faz. no como se fixo ves a peña nos castings e todo por aí cando se xuntan por primeira vez todos coas máscaras, todo o rollo. É unha flipada. 160 e pico días de rodaxe foron. Que non é pouco, Uf, Mm. É moito, que de Dios. locura. E o comparas con un ano que ten 365 días, é unha locura. Hostia. Hai É un cousas que tempo. se rodan nunha semana, A ver, non é habitual, pero... Hostia. Pa Bueno, que pero date conta, conseguir os fuselaxes, conseguir a Escoita. neve... No, pero 160 e pico días de rodaxe. De Non rodaxe, facendo só. rodaxe. Ah, no, de rodar solo. Todos os actores mirando ali como traballaba o director artístico. No. Rodando. No, é moito. Eu se teño que dar voltas ao redor de 300 e tantos días. Bueno, ata aquí o análise así un pouco do que foron os Goya. Eu non sei con que vos quedades este ano. Eu diría que para min foi unha gala amena de ver. En contra, o sea, en o contrario de outras veces que sí que como se di? Que sí que eran máis pesadas de ver, facíanse máis longas, máis lentas, máis tal. Esta foi unha gala bastante dinámica, a pesar de que hubo incluso mesmo algo de humor e todo o rollo. E nada, reivindicacións, pois aí o Pedro Almodóvar, que lle pegou unha pitada como Dios manda ao vicepresidente de Castilla e León. Dios, moito ruido fai esa silla, Sofía. Perdón. Tens que comprar unha coma de Fran. Sí, bueno, a miña se me movo tamén fai ruido, o máis que podo facer sen facer ruido é isto. Digo, Almodóvar que lle pegou unha pitada ao tipo porque antes, polo que dixo, que xa vos contei antes, que dixera antes de entrar na gala que viñan aquí os señoritos que levaban as subvencións, non? E díxolle que de todo ese diñeiro que se levan que despois teñen que devolver moito e que chega moito de novo o erario a base de impostos, salarios, etcétera, porque hai miles de persoas traballando nas películas, non? Milleiros. Entón, houbo moita reivindicación desas, houbo a reivindicación de Gaza, a guerra, o rapaz este da Sociedade da Neve que levou o actor Nobel tamén falou da situación da Arxentina, porque é arxentino, dixo que non nos quiten la cultura, que non nos quemen la cultura, e decían na SER tamén que no espacio de cine da SER decían que non nos la quemen aquí tampouco, decían por España, non? Sí. E pouco máis, eu pouco máis teño que dicir sobre esta gala. Foi unha gala que me gustou e como me molou La Sociedade da Nieve, non sei se quedou claro, estou contento. Sofía. Nada, tamén decir que dos highlights que estuven así vendo eu, a reivindicación das mulleres que xa se leva un tempo dicindo, pero desta vez, bueno, os casos que hubo últimamente no cine español, fai falta que non se esqueza, que por favor, aquí aínda siga habendo unha estrutura que fai que as mulleres teñamos medo de atoparnos unhas certas situacións na industria do cine. Quen fixo a reivindicación? Foi a Basta, de 20.000 especies de abejas, foi? No, foi Ana Belén, Sí, Ana Belén, de feito, sí. E totalmente necesario recordar que un señor que o ano pasado se falaba moito das súas películas super revolucionarias, pois resulta que o señor pois tamén está implicado, revolucionariamente pirado. Sí. E que é unha persona que, bueno, representa un peligro para as mulleres dunha industria. E non a persona en si mesmo, son a estrutura que permite que haya persoas así facendo este daño. E eso, que está moi guai, que para eso están estas cosas tamén, para reivindicar Gaza, o papel das mulleres, o colectivo LGBT QA+, que estuvo moi ben representado este ano. E, bueno, en xeral, ben, a gala, o pouco que vin dela, moi ben. Non houve un momento Will Smith, eso é que foi ben. Sí, non se levantou Isabel Coixet e lle pegou a Javi.
Sabes, no. Andrés. Pois eso, concordo prácticamente en todo. A cuestión é que non a iba a ver e acabei vendo, entonces é que eso é que estivo ben, foi moi amena e non sei, como que iba todo moi dinámico e non había momento de, bueno, voume a facerme unha manzanilla ou outra cousa, non? Tocouse moito eso, o tema do acabouse, non? Contra que xa vai sendo hora, non? E de feito mesmo había os paipais tamén. Os paipais, e logo coas pegatinas de Gaza, coa sandía e os colores da bandeira palestina. Igual faltoume algún discurso máis neste sentido, porque a de 20.000 especies de abellas, a Estíbaliz, creo que foi a única que fixo un comentario así potente ao respecto contra o xenocidio, pero polo demais, ben, parece unha gala moi, bueno, que acabei vendo, non a iba a ver, xa que ese é o máis que podo dicir. Paco, última reflexión. Vale. Bueno, pues ata aquí quédame explicar que facía este cadro aí detrás todo este tempo. E é que esta semana, a semana pasada, o venres, convidáronme do CPI Atios a participar nesta iniciativa do IES Rafael Dieste da Coruña, que aquí tamén se fala galego. Se vos lembrades, pois tamén participou Viggo Mortensen nesta historia. E o pianista James Rhodes e tamén o pandereiteiro Xavier Díaz, etcétera, etcétera. E a ese nivel está Fran de Lobeira, que participou tamén neste tema. E o trouxen pa aquí para dicir que eu participo por mediación do CPI Atios, vale? Que está nestas letriñas de aquí pequenas, un deses nomes de instituto é o CPI Atios. Xa vedes, todos os institutos que están participando aí, non se vai ver, pero son todos eses. Vedes que hai moitos nomes, pois están participando nesta campaña na que lle entregan a negocios locais, a persoeiros do concello, persoeiros que coñezan ou os que podan chegar, este letreiro, sacanlles unha foto con el, como dicindo, aquí tamén se fala galego. E aquí na Lobeira tamén se fala galego. Entón, dito isto, xa só me queda darvos as grazas por chegar ata aquí, lembrarvos de novo que, como a sempre, que valoramos o voso tempo, valoramos o tempo que estivestes aquí mirando para nós e vendo como divagábamos dunha peli a outra e como decíamos tal. Sabedes que os programas da Lobeira non brillan, nunca van levar o premio ao mellor guión original, nin a mellor escaleta, pero sí que se fan a menos. Eu, polo menos a min, faiseme a menos. A quen lle pareza que non, pois teno fácil. Apaga o ordenador e vai dormir. Dito isto, moitísimas grazas por estar ata aí. Temos que pulir un pouco máis o tema de que chamedes ou entredes en directo vía telefónica, non sei como, pero habémolo lograr, que alguén chame e que faga unha chamada e entre en directo, máis que nada para probar o sistema. A ver, espera, que me está dicindo aquí María Levo. Estivo Aragorn, pero non San Valentín. San Valentín. Eu, falando do Señor dos Anillos, sí. Eu pensaba que a muller do Señor dos Anillos morría. Ai, Dios, de verdad. De verdad, vamos a expulsar do grupo. Non, é que hoxe tivemos unha historia, porque como hoxe foi San Valentín, fixeron un meme o meme de San Valentín, vale? Entón, espéreme, señor Frodo. Fixeron o meme este e, claro, fixémolo no grupo que temos da Acodega, da Xunta Directiva, da Asociación Obradoiro Digital Galego, que vedes aquí debaixo o meme. Vou lanzar algo para que vexades o meme, vale? Vou lanzar este que é moi ben traído, o spam. Spam! Védelo aí debaixo, que pon Obradoiro Digital Galego. Bien, pois.
ou quítome un momento. E des... Aí está. Vémolo. Vale. Pois xa o vistes, pois no grupo que temos da directiva puxeron este meme, ¿no? En plan, puxeron, espere, señor presidente, non corra tanto, tal. E puxeron a miña cara a Frodo, ¿no? Porque son o presidente da asociación. E aquí o Paco di, porque tal, porque non sei que. E puxeron outro, pero ti foi no de Ana Pontón, ¿no? No de Ana Pontón. Porque puxeron un de Ana Pontón de Ah, salía o como O era? logo do O PP decía O ningún narco. home Ningún conseguirá malo, derrotarme. dicindo, ningún hombre. ningún hombre puede matarme e tal. E dice, eu non son ningún home. Sabes, eu son unha muller. Salía Ana Pontón. E E di decía, Paco, claro, a ver, o símil gústame, pero pero o non personaxe morre algo, morre. non? E pois resulta que non, que casa. non morre, Home. non morre. Non morre. Isto é un stand xa, prácticamente. Aquí podría estar pagando a xente para que estivéramos máis tempo falando estas cousas. Pero bueno, iso, darvos as grazas a todos por vir, grazas tamén a vos, Andrés, Paco, Sofía, por ter estado aquí, tamén a xente do Cinema Lobeira que non puido estar aquí, grazas, porque sei que algúns de vos, algunha de vos estivo escoitando e vendo o programa, porque despois o dicides, mal por non chamar, porque unha chamada logo se fai. E entrabades a dicir, pois eu non penso así. E xa estaba. Pero bien, dito isto, vémonos noutra e estamos indo cara a despedida. Vémonos noutra, na seguinte, que será para o mes de marzo, serán os Óscar. A nosa seguinte cita son os Óscar, con 10 películas nominadas a mellor película. Aí vai o rollo. 10 nominaron este ano. Por si fora Galas de 3 horas. Co ben que levamos a axenda, seguro que chegamos a gala e decimos, a ver, cal vistes? Eu non vi No, ningún. bueno, eu xa teño No. algunhas. Intentarase. Sí, eu Imposible. tamén. Vamos ver todas, ¿no? Sí. Como aquí. Eu vou ver, O que poidamos. Igual eu que vou no ver- Goya, claro. Oppenheimer. Está moi ben. Vou na ver que ainda non a vin, joder. Pois mira, Teño que ver. Eu vin Barbie. tamén moi ben. Barbie sí que a vin, ves? E empecé hoxe maestro, pero aínda non acabei. Pero bueno, como digo sempre, vémonos noutra e apertas.